Oiches, Alberte, volveu o bueno carallo bueno como volven esas cousas que periódicas. Isto é o podcast Guadiana, non? Sí, un pouco. Aparte de ser o mellor puto podcast en galego do mundo, Sí. isto hai que decirlo de forma recurrente. O mellor puto podcast en galego do mundo, sí, somos. Somos Guadiana, que Sí. imos e vimos, levábamos un mes case exacto. Estou facendo tempo porque Silvio está apañando a cadela, Sí. está poñendo aí no seu berce, está ofrecendo un berce humano. Que os últimos dous podcasts estivo no teu colo aí. Correcto. E hoxe tocalle estar comigo, parece ser. Teño unha prima en Compostela, non vou dicir o nome, Isto é invent, seguro. pois se me enfada a Lupe, que fala este castelán galeguizado e di Sí. moito coger en el colo. Sí. Que digo, menos mal que estás en Sar Sí. ou en Fontiñas, Que ademais- porque se vas a Salamanca e dis coller en el colo, no, como se lle falas chinés, sabes? Di coger en el colo e tamén di remejer la ensalada. Remejer la ensalada é un pouco máis tarxeta amarela. Cuidado. O do colo é tan universalizado que cando van os galegos a Madrid e din colo, pensan que están falando castelán. Home, perfectísimamente. E por eso é unha palabra que aquí non, os que falamos galego aquí en Cataluña non acostamos non o decimos Non moito. empregamos, non empregamos porque non queremos parecer gelepollas. Gelepollas. Xa bastante somos. Pois iso, que o podcast estivo un mes aí aparcado. Gústame como volves o rego, Sempre, como reconduces, sempre. Ti o GPS deste podcast es ti, Silvio. Hai que recoñecer. Así vai este podcast. Que eu preguntábame, sí. agora, A ver. que isto que é o programa 9 da temporada 2 ou xa podría ser o 1 da 3, porque fixemos como un break tan longo que xa se pode considerar unha tempada nova, non? Bueno, isto é como as series de antes, non? En Telecinco que facían, o sea, no mesmo ano dúas tempadas. Eu non sei nunca como vai iso. Sí, non sei, ahora non se fai, ahora é unha tempada por ano, non? Bueno, hai podcast, eu sei de podcast que levan 7 temporadas e empezaron en xaneiro, sabes? Sí, bueno, a xente é moi flipada. Hai tamén. moito flipado aí, Hai moito flipado, pero non máis que os do mellor puto podcast en galego do mundo. Non berres Alberte porque teño a cadela aquí e non podo baixarche o micro. Isto Perdón, técnicamente vai ser... Nah, está ben. Vou facer ASMR Montes. Sí. Bueno, que houve moitos problemas da xenda, somos tíos ocupados, A verdade que sí. houve moito movimento este mes, xa se sabe. A ver, despois poderemos falar de algunha das circunstancias que nos levou a iso. Ou non. A ver, Sí, poder sí. podemos. Sí, sí. O que pasa é que, bueno, sí que hubo movidita, hubo curro, hubo cousas por as dúas partes. Somos, Entón, xa digo, xente... Ministros, somos ministros. Parece mentira, pero é verdad. Pero é certo, correcto, efectivamente. Hai que destacar tamén, quero decir a audiencia, antes de empezar xa co podcast propiamente dito, Sí. Despois desta breve intro. No, porque logo falamos de temas concretos, Claro, monográficos. exactamente, Logo xa exactamente. é en serio. Eu quero deixar claro que con estes inconvintes, esta serie de compromisos que nos fixeron dilatar un pouco a volta do podcast, tamén mudou o horario. Entón agora gravamos de tardes. Sí. Nun horario no que, sí, no que non estou acostumado xa non a gravar un podcast, senón a facer nada, sabes? Bueno, ti de facer, bueno, eso de facer cousas nunca, non? Sí, bueno, eu teño familia en Mijas. En calquer caso, son as 4 da tarde a pros. Sí, casi as 5 xa, pero sí. Claro, eu a esta hora estou durmindo saber e ganar, sabes? Estou durmindo saber e ganar fuertemente. Hai un documental aí bien bueno que ven despois de saber e ganar, Claro. que ese dórmelo enteiro, íntegro. Correcto. E non hai nin publicidade. Correcto. El Serengeti estou no babexando. Está o animal facendo Tanto e ben. tú tamén no sofá. E eu tamén. Sí, sí. A ver quen fai, a ver quen roxe máis. Pero bueno, imos adaptar pouco a pouco. Fíxate aquí unha estamos. cousa, Alberto. Non tivemos podcast neste mes, pero tivemos unha entrevista a cada un aí neses medios Podgalego Correcto. / Twitch, tal. Como che foi a ti no Twitch co Alobeira Today? Pois efectivamente, estive nas conversas da Lobeira con Fran, que me tivo tamén en horarios pouco habituais para min como Hostia. pai de familia. Non quero incidir niso, Unha conversa moi chula a partir das 10 da noite, horario canallita. E tivemos unha charla de case 2 horas que ainda se pode disfrutar nas diferentes canles nas que está a Lobeira. E moi ben, moi distendida. Sí. O rapaz quería saber un pouco como funcionaba, cales foron os orixes do mellor puto podcast en galego do mundo. Claro, no. E estivo moi ben. guai. E nada, moi agradecido tamén a Frank, dende aquí mandamos unha aperta one more time, que estivo a piques de vir como público
a grabación que fixemos no Nadal, no especial de Nadal de Bueno Carallo Bueno, e ten pendente vir, e seguro que virá porque é un home de palabra e cuidado con el. Sí, aí contamos. Eu estivera con Fran no Oiches de Podgalego, que é o último... Aí, que ti estiveche aí cos Master and Commanders de Podgalego, no Estivemos aí Oiches. con diversos podcasts da diáspora, co Fora de Mapa, con Viaxantas e co Mi Madriña Londres. Este sona. Ahora mi madriña secas, ¿no? Sí, ahora sí, pero non sei, non teño moito criterio. Os ingleses, Os ¿no? ingleses, sí. No, Carlos, moi ben, moi majo. Sí, escoitei, moi guai, moi guai. Un crack. Tamén unha aperta para todos eles, pero para ele en particular, porque sabemos que é fan do programa, nos tamén del. Sí. Eu son fan del, Sí. non do seu podcast, del. No, o irmán... O irmán, o irmán Bo. Sí. Sempre hai un irmán Bo, Sí. ¿no? Estou eu, E despois está o teu irmán Bo. claro. Eu no meu caso son o irmán Bo dos outros dous. Pero, en fin, Unha aperta para Xosé Manuel. non se pode ter todo. Sí, que meu irmán escoita esta parte. Igual xa, se xogamos no final, igual xa non chegou a escoitar o final. Pero estes primeiros minutos acostuma a escoitar. Molaría ir dicindo minuto 15, ¿sabes? Decir Xosé Manuel para que se desperte, ¿sabes? Rollo, Xosé atende Manuel! aí! Me cago en Dios! Claro. Bueno, en fin, que? Pois xa está eso, tivemos unha entrevista aí, unha na Lobeira Today, outro aquí e allá, tal, pero podcast non tivemos. Non tivemos. Falando de entrevistas, gardo pa despois O que? o que vou sufrir Cha. este fin de semana a nivel Vale. de entrevista. Vale. Ai, é verdad. Deixámolo aí. Ai. Metemos a intro que levamos 10 minutos aquí para nada. Sí, canto levamos xa? Non sei. Nah, 7 ou así. Non sei ver. Podía ser O, peor. o ordenador é teu. Veña, imos. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. O mellor puto podcast en galego do mundo. Aí está, Aí grande. está, hombre. Pois está tendo bastante ritmazo isto, Sí, Eu non mira. daba un duro por min mesmo, É que agora é un pouco así. Porque, claro, estamos un pouco de petempada. Agora mesmo, hai que coller o hábito. Isto é Renaldo chegando ao Deportivo da Coruña no ano 98. Efectivamente. Dixen o ano ao azar, pero podría ser Creo Renaldo. que foi o 96, pero tampouco quero quedar de repelente panenquita. Panenquita, pero sí. creo que foi no 96. Sí. pode ser. Pero efectivamente, é como cando un xogador volve da lesión. Somos Dembélé no primeiro adestramento. Non somos como Dembélé, sempre volvemos da lesión. Efectivamente, Sí. moita PlayStation, pouco traballar. Aí está. Pero bueno, ven, decíamos antes, pasou un mes sen podcast, sentímolo. Tampouco pasou nada, Pedimos perdón a ese total de 0 persoas que nos preguntaron onde estábamos. Sí, porque traballadores non, pero o ego de preguntounos alguén se estábamos ben. Eso sí que o comentamos aquí fora de micro, Tampouco mirei eu, dixen agora como chiste, pero Xa, eu non mirei nada. Alguén non preguntou ninguén. Sí, eu creo que preguntou alguén, Bueno, Estou inventando. tú anai. Bueno, iba a decir que pasou unha guerra. Pasou unha guerra. Bueno, pasar ainda non pasou. Polo medio. Bueno, ahora viña lendo no metro que... Viñas lendo no metro. Algo así como o titular viña a decir algo, bueno, transformar, que Rusia e Ucraína tiñan a paz en borradores, sabes? Ben. Como que estiveron aí tratando unhos temas, unhos temarios que aproximen o fin do conflito, pero que quedou aí na carpeta de borradores que eu, polo menos, a miña non adoito mirar moito. Confío en que eles a miren máis. É un paluego, non? Correcto. Sí, quedou aí... Queda aí, bueno, a ver cando lle boto un ollo. Pero sí, cuidado. A verdade é que leuse bastante aí entre o Vladimir e o Zielinski, non? Que é do teu gremio, Zielinski. Zielinski podría estar no Bueno Carallo Bueno, porque é a medio camiño, un Bueno, actor... é que, claro, eu intento explicarlle isto a alguén, que tampouco é difícil de explicar, ¿no? Pero é como se a nivel Galicia, Touriñán fose presidente da Xunta. Bueno, non imos facer comentarios sobre esa posibilidade, non? Porque... Pero, cuidado, A ver, se chegou Feijóo a presidente, vai habendo vacante agora. sí, igual lo de Touriñán non estaría tan mal, teño que che dicir. Cuidado. Tampouco é que sexa a miña primeira opción. Imos a ser... Galloso, igual. A ver. Pues, non sei, Galloso vese así como un ojiadiño, como un tipo organizado, Eu poría o conselleiro de Facenda, Galloso, aí a organizar. Moi ben. Sí, non? Sí, eu penso que dá o... E de presidente a quen? De presidente, pero ten que ser actor. En quen estás pensando? Non sei, ahora está improvisando totalmente, non sei. Algún actor... Manolo Rivas. Nah, Manolo Rivas. Morris Morris dá presidente. Isabel Risco.
Sí, sí. Porque estamos diciendo todo pirolas de momento, ¿eh? Tamén. Isabel Risco igual de presidenta aí Guadi galego. ela queimaríase duro aí como Ses. Pili Pampín. Pili Pampín sería candidata de Alianza Popular, nin do PP. Grandísima Rollo candidata, antes. Pili Pampín, ¿eh? Rollo antes, ¿sabes? De UCD. Centristas de Galicia presenta a Pili Pampín. En calquer caso, ti sábelo seguro, que Zelensky fixo unha serie Sí, na que facendo de facía presidente. de presidente de Ucraína. Claro, eu quero vela. Estou dicindo Ucraína, estou dicindo mal, non? Non sei, é que Ucraína en catalán é Ucraína Ucraína. en catalán, ¿no? Pero en galego debe ser Ucraína tamén, creo. Sí. Ben. Bueno, en fin, que me Imos que me perdoen. @rack. Xa teñen problemas de abondo, non creo que lles moleste se eu digo Ucrania ou Ucraína, non? Correcto. En calquer caso, sí, liouse moitismo. Estábamos saindo da COVID, bueno, digamos que xa non é que sexa o ano de sin descanso, xa vai pro lustro. Sí, saldremos de non-stop, mejores, ¿eh? Saldremos mejores. Claro. Mejores a bombazos. Digo, pa que está un madrugando xa? A vacuna Sputnik está ya pondo aí, Putin, ajá. Ai. Claro que xa estábamos vendo a luz ao final do túnel e agora... É moi de señora maior de Nou Barris, non? De queixarse da xeopolítica. Ai, con lo bien que estábamos e agora los rusos. Que pensa, señora, de momento a usted aumentoulle un pouco a factura da luz e o do gas, pero que aquí non lle mataron o sobriño, sabes? O sea, non... Xa, pero claro, é Ai. todo tan catastrofista os medios de comunicación. Están todo día... Bueno, yo volcán da Palma nin Dios sabe nada, ¿eh? Que volcán? Que volcán? Que volcán? Nada. Se jodan ali, que pouco polvo volcánico que estuvieron limpando 4 meses e máis que debe quedar. Nada, non se acorda ninguén deso. No, nin axudas nin hostias. Moi mal. Ai, en fin, somos uns populistas tamén nos. A ver, que tratamos algún tema Bueno, xa, Ucraína? eu quería Fora. tratar ao marxe de Ucraína outro dos dramas é que Feijóo marcha a Madrid. Hostia, que pena. Que por fin colleu o relevo, estábase facendo de rogare fuertemente, e despois da desfeita tamén. Esa sí que foi unha boa guerra do PP. Eses matrimoniadas entre Pablo Casado e Ayuso. Sei que estou tocando un tema que xa pasou e que vos xa sabedes todo... Bueno, pero ainda non é presidente do PP español. Ainda non entón, é. pois ainda chegamos non a tempo para... Exactamente. Sí. O caso é que non é o único caso de un galego triunfando en Madrid. Non. E non me estou a referir Nin a Rajoy, nin a Fraga. Rajoy, nin a Fraga, nin a Franco. Non? Estoume referindo a Fran González e o Dépor do centenariazo, porque este 6 de marzo de 2022 cumplíronse nin máis nin menos que 20 anos do 1-2 que o Dépor lle meteu ao Madrid. Ti sabías un dato que é que o Madrid tiña unha cea xa comprometida nun famoso restaurante madrileño do que non diremos o nome, porque non nos patrocina nos Asador Donostiarra nin hostias. Non. Tiñan reservada unha Asador cea. Donostiarra non... Sí. Non nos patrocina. Non. No. Co ben que podía, porque damos o todo perfil de Asador Donostiarra. Íbamos todos os días, se facía falta, a facer promo ali. Pero almorzo, xantar, merenda e cea, ali, fichando. Vería máis o tipo da barra que a miña nai se fai falta, a miña muller e a miña filla. Dito queda, Asador Donostiarra tiñan unha mesa reservada aos do Madrid para cear ese día, para festexar o centenario e a victoria do Acobo do Rei. Pois ese día a cear foi unha plantilla de fútbol, pero non foi a do Madrid, foi a do Dépor. Aí está. Que dixo o Lendoiro, está xa a reserva feita, non? Está pago. Pois ímonos. Lendoiro negociando co tipo, quen o vería. Molaría que estivese pagada xa por Florentino e eles foran igual. Está todo pagado. Todo pagado. Veña. Non lle ven de aí. Pois si 20 anos, estamos vellos. Faime moi bello ese dato, como tantos outros, por outra banda, pero sí, 20 anos. Ti sabes o que chufei eu ese día? Sei que non queres tocar ese tema. E de feito, nin cho comentei, porque digo, vou sacar aí. Porque o Dépor, sí, o Dépor está, a ver, contra está Madrid, en segunda B. contra pero Madrid cando chegas todo. finais, gañas, sabes? Sí, claro, hai que chegar tamén. Hai que chegar, pero... Claro. ¿sabes? De feito, o Dépor, este é un dato curioso, non perdeu nunca unha final. Non. Porque ten 2 Copas do Rei, unha Liga e 3 Supercopas. Todas as finais de Supercopa que xugou, gañounas. Outro día miraba a clasificación histórica da Liga Española, sabes? Que sí. Conta os puntos e tal. Que o Dépor e o Celta sempre estiveron pugnando, sobre todo na mellor época do Dépor, superou o Celta, pues agora... Ahora igual, xa. Ahora xa... Pois 20 anos do centenariazo, Así que nada,
A miña Os cadela, deportivistas a Leia somos- deulle igual ese dato, Está aquí lambéndome. Tal. Home, que está lambendo Tú aí berrando centenariozo, tal, o Está Depor, lambendo a- Fran González, home, pero o fillo xoga no Barça, porque te saben, eles saben onde teñen que ir, hombre. O Nico, tal, ben. Efectivamente. A ver onde acaba. Imos de invitar a este podcast a Nico e traémolo aquí a casa, a miña casa, aquí para que tome un... Oye, queres abrir ese melón? Queres botar aí este reto enriba da mesa? Veña, xa temos reto que veña aquí para final de tempada. Nico. No seguinte programa. Mira como se calienta. No seguinte programa, Nico González no bueno carallo bueno. A ver, Pero feito xa. vale. Agora, igual por Skype. Home, Non bueno. sei eu se vai querer vir aquí o teu pisico de... Pues molaría aquí viendo a Nico. Que No, tomamos- vive por aquí, polo barrio. Igual vive Polo Borna. ali nas aforas, non? Cun coche. A min constábame que ron, o ron. pai, cando o pai vivía aquí, porque sabes que ahora é responsable da canteira, no Depor, Fran. Sí. Cando vivía aquí non vivía en Barcelona cidade, senón vivía nunha vila modesta das aforas chamada San Cugat. Modesta, sí. No, que é unha cidade bien. Creo Unha que cidade bien. Creo que é ademais renta per cápita de España, pode ser? Creo que o dato é incorrecto, Vale. pero da igual. Como me tira a piscina, Sí, diría que a que tiña máis renda por cápita Pozuelo, unha destas tamén, non? non sei a nivel español, a nivel catalán era Mata de Pera, tal, Ah, o sea pode ser, que pode se non é de Cataluña non vai Bueno, ser, pero é unha das que máis... hai unha pasta que flipa, sí. Correcto, sí, sí. ese dato... Por ese- acabar, ese- o dato ese sí que é correcto. moito máis específico e valenos máis. Nico González, aquí, no programa que ven. Aí está. A E se ver, non, que castigo me pos? se non consigues a entrevista con Nico, fágote vir aquí a tal e cantar por aquí cantar unha canción de Nino Bravo a grito pelao que se escoite cos nosos micros aquí no Born, Polo balcón. polo balcón. Abrir a xanela Sí, e berrar. correcto. Pode ser Pablo Abraira e non Nino Bravo. No, Nino Bravo, Vale, Nino Bravo. Fago encantadísimo, porque Sí. estamos na tua casa e non na Sí, miña. sí, dame igual. E de feito xa o podría facer hoxe, pero No, bueno no, facer no. a semana que ven. No. En 15 días, que este programa é quincenal, lembrade que quincenal, a menos que eu teña unha cousa e pase a ser mensual. Ou a menos que teñas dúas e pases a ser bimensual e así Correcto. e así todo. Vale, pois eu comprométome a xestionar a entrevista de Nico González para a Aí, semana que ven. Meténdonos presión, Efectivamente. Que sí, é un fillo de deportivista no Barça, pero o seu equipo de corazón, xa non lo dirá en 15 días, é o Depor. Pasa que hai que comer, hai que vivir. Claro. E el, oye, crious aquí, pim pam, e que pedazo de xogador, Sí, sí. Eu xa estou facendo aí reclamo por se nos escuita. Igual di que sí. Imagínate que di que sí e di, vou escutar o último programa e atópase con semellante movida. A ver, E Nico, di, eu mira, son do Celta, pero do Barça tamén, entón guai. Mira, vai dar igual, así porque vais a facer a rosca fuertemente, que os saibas. Máquina, Nico, crack. Bueno, parece ben se desvelo Sí. onde vou ir o sábado. Onde vas o sábado, Alberto, este sábado? Este sábado. Ás 5 da tarde. Ás 5 da tarde. Onde estarás? Vou a estar, despois de ser entrevistado por Alobeira, por Fran de Alobeira, despois de que ti foras o programa insignia do Podgalego Oiches, a min entrevístanme o sábado ás 5 da tarde Sí? no Galiza Algo Máis de Sanstre Radio. Vou a ir á radio, non o podcast, vou á radio. radio. O programa que presenta Uxío Meis, o noso amigo barra Heckler, Uxío Meis. Ti decías que era o Wismichu da radio en galego. E o Ismicho da Radio en Galego é a miña némese. De feito, escribiu por WhatsApp, moi formal e moi bien todo, e tiveñe que preguntar, é unha trampa? Que me ides facer? Vai haber polonio nas cervexas? Porque prometeme unhas cervexas despois, Estilo como Putin. único pago, que no meu caso vale bien, Así que vou dar ali unha... Boa promo, do podcast tes que facer, Alberto. Vou facer boa promo do podcast, evidentemente, imos confrontar Pero estilos e programas. Temos que poñerche como unha proba, o sea, tes que Mais. sí, unha frase concreta que teñas que decir ali. O sea, o Xío non vai escoitar isto antes do sábado, vale? Entón, imos intentar e xenerar aí como algo, hai que poñer unha frase, algunha cousa que non teña contexto, tipo Franco tenía el culo blanco, o sea, algo que che coste colar ali out of context total. Estánseme xuntando moitos deberes, Por exemplo, mira, poñeche un exemplo. Antes falábamos dos libros que teño aquí na mesa, que despois se queres falamos.
E teño aquí un libro que chamase Breve Historia de ETA, vale? Sí, así faciliño, un reto faciliño. Vale, pois, por exemplo, mencionar, sí, porque falamos no último podcast de que Silvio ten un libro de que, sabes, tirar aí algunha cousa super out of context. Vale, ímolo a pensar mellor. Vale. O sea, parece, No. Pois queda este reto, parece ben a idea. Antes de que acabe o programa, Vale, o va. podcast, Pensa o ti. se che ocorre tamén. No, creo que sexas ti. Si, home, xa teño que pensarlo eu Pero aquí, facerche técnico, agarrar a cadela. Queda aí breve historia de ETA, que non está mal, pero a ver se podemos ter unha un pouco máis divertida, un pouco que dé un pouco máis de xogo. Vale, E que eso se coloque un pouco máis. Breve historia de ETA, igual se miran todos entre eles e din, este pavo é idiota. Bueno, un pouco eso, sí. E siguen pa diante. Digo, Sí, o obxectivo, digo. xa o pensarán sen que abra a boca. Bueno, aí vou, o xiomeis. Aí vou. O BIF continúa co Galiza Algo Máis. Ahora somos colegas do Mi Madriña London, pero Galiza Algo Máis... E ademais decíache micropechado que eu son un tipo de dúas cousas, principalmente na vida. Familiar e de folgar. E o fin de semana dedícome a folgar coa familia. Así que, Uxío, xa pode ser ben interesante o que pase o vindeiro sábado ás 5 da tarde para que eu desbote unha tarde de folgar en familia para ir contigo e co resto de compañeiras e compañeiros do programa, Coidado, que non é todo o xiomeis aquí. Ti pasou ben. O Xio Meis é un flipado, entón. Dos máis grandes que coñecí na miña vida. Moi ben, moi ben. Oye, fala ti. A ver, tócame ben contarche cousas. Sí, aí quedaches descansado, animal. Bastantico. Un flipao dos máis grandes que coñeciches na túa vida. Despois de min, o que máis. Bueno, no, a ver, os seus comentarios sobre a radio e tal era un pouco como, bueno, pero pavo, ti que... Van a ver, Albert, teño que che contar que fun de despedida de solteiro. Moi ben, ti que podes. Dúas veces, a dúas diferentes, vale? Jo. Entón imos encetar aquí o apartado, audiovisual. Audiovisual que para min, ¿no? Sí, é solo para ti. No, pero eu penso que nos axuda aos Sí, dous claro. a un pouco a comentar todo, vale? Entón, tivemos dúas despedidas de solteiro, unha que foi no Pobla da Breda, que é o Vendalplá, onde se grabou a serie de TV3 Vendalplá. Correcto. Mira, esta peña barcelonista ali do tal, tiñan aí un chirimbolo dos alguiris de Kaunas de cuando era a URSS, Carai. Cataluña e la URSS. Detalles frequis de Pueblos baloncesto. hermanos, sí, correcto. Pero o que máis me interesa é... Casa rural, ¿no? No. no. Eles son de ali. Ah, vale. Entón, íbamos a unha despedida na que vestiron de... como se di? De chai. De ovella. De año, non? Sería? De año, ovella, De año, sí, sí. de ovella. Esta Vestiron foto... de ovella o noivo. Sí, porque a súa familia ten unha explotación de ganadeira, ¿no? Vale. Entón, pues ali... E mesturouse entre o resto, ¿no? Sí, Do rebaño. Correcto, como estás vendo aí nestas fotos. Moi bonito. Que tampouco non hai que chamar a Greenpeace que nos veña a tirar das orellas. A verdade é que estivo bastante ben. Houbo outro tipo de actividades, como podes ver aquí, vale? Sí. Non imos... Non vou mencionar, pero non se trata de bares con mulleres que fuman, No. É algo pior, bastante pior. É algo que o Código Penal podría... Tipificar como delito. Sí, que hai xente que foi... Tipifica, de feito. Sí, hai xente que foi ao caldeiro por cousas así. Vale, a ver, vale. tamén bailando aquí e tal, o sea, tampouco non ten... Mira, aquí hai unha foto moi divertida que o noivo atado A un árbore, a aquí un na árbore praza do... aí todo mazao. Bueno, non ten máis historia, esta é un pouco por facer a previa. Contexto. Sí, é un pouco o contexto. A última cosa que quero comentar desta despedida de solteiro foi que había un punto como moi redneck, que din en inglés, moi pueblerino, Ajá. vale? Moi xenuino. Por qué? Porque, mira, nos entramos á Peña Barcelonista de Breda, vale? Aí, tal, sacaron unha bandeira na ventana, todo guai, ben, pasalo ben, tal. E por algunha extraña razón, un criterio que eu non sei entender, nun momento que estábamos todos os da despedida de solteiro dentro do local, unha persoa tirou unha bengala de fume. Ajá. Todos encheu de fume, tuvemos que sair. Vale. O sea, tirou no interior do local. Sí. Moi ben. Que sentido ten? Ningún. Pero vaya, nunha despedida solteiro, poucas cousas teñen sentido, De ¿sabes? diversión. Quero decir, claro. Bueno, falando de cousas sen sentido, e xa imos aquí co entrecote, vale? Nesta despedida de solteiro que che comentaba, eu non organicei nada. A ver, polo medio tiven outras actividades, logo se queres falamos. É o mellor ir a unha despedida de solteiro sen estar no comité organizativo. Claro, nesta... Desgasta moito, queima moito iso. Sí, aguantar a xente. Bueno, o que pasa é que tivemos outra despedida de solteiro. Esta sí, hai.
vale? Dunha persoa que ti coñeces, Víctor Solé, Sí, vale? desde aquí, non sei se noraboa ou non. A ver, ten a parte graciosa que este señor a día de hoxe traballa como asistente parlamentario de Carles Puigdemont no Parlamento Europeo. Oh, yeah. Vale, entón todo o que imos explicar, vale? Todo o que vou explicar é recordádeo, non? En honor a él, en honor a Puigdemont, puxo a perruca esa. Ou non? A ver, Alberto, describe esta foto que estás vendo, va. Bueno, o tipo leva unha perruca que é unha fusión entre Carlos Puigdemont e Georgie Dan. O sea, un pouco afro, non? Sí, máis afro quizá. Leva unha camisa así pintona, cunha camisola do mesmo xeito e bañador. Isto entendo con altas temperaturas en el exterior, ¿no? Sí, no. É un pucho marroquí. Sí, se te fixas, mira, ahora estou pondo un vídeo no que o fixemos dar voltas. Este é a zona comunitaria da súa casa, un señor que vive en Pedralbes, ojo. Home, sí, pola piscina xa me dou conta que non é da Verneda. A ver, é comunitaria, non deixa de ser, pero o que lle obligamos a facer é dar voltas ao redor da piscina e acabar, bueno, aquí non sei se acaba tirando, pero acabar tirándose a isto a primeira hora da mañá, vale? Ata aí, pues nada, bastante normal. E despois o disfraz, que o pato forte sempre, unha das cousas máis esperadas, non entendo aínda. Sí, aínda non. De momento aquí non hai disfraz, simplemente hai collemos un rollo de papel higiénico e envolvémolo e fixos unha foto co xitano do semáforo. Moi ben. Un xitano no semáforo. Moi bonito. Que está ali sempre. Moi bonito. El vacilado vacilando. Sí, bueno, pero o señor este leva aí toda a vida. Nós estudiamos na facultade de Dereito, que está ao lado, que tamén fuches unha vez. É unha autónoma. Ah, na autónoma. Non ve. Ah, bueno, perdón. A esta nunca fuches, entón. Bueno, fuches e outra tampouco. máis ou menos igual as dúas. Bueno, o tal é que despois houbo disfraz, vale? E houbo performance. O disfraz era de faraón exipcio. Vale, ten unha explicación ou... Non exactamente. Víctor é desas persoas que de festa morren. Vale? Bebe 3 cubatas e cae a cabeza aos lados, cae físicamente ao chan, vomita, tal. Coñezo algún deses. E esa morte foi a filosofía de fondo de toda esta despedida de solteiro. Ok. Unha despedida de solteiro baseada na morte, para que conseguimos un cadaleito real. Real. Unha caixa, que yoyo. caja de pino. A ver, amplíame aquí unha foto. Dios. A cara del, supoño que recibindo por primeira vez ese Ainda non, esta obxecto. Nesta foto é posterior, digamos. El primeiro que fixemos foi levalo con aquí unha foto previa neste caso. Nós fomos cunha furgoneta, nunha casa alugada, guardamos o cadaleito no que sería como garaxe, pechamos todo, conseguimos fume e luz para facer unha cerimonia de verdade, disfrazámolo de faraón. Carai. E metémolo na caixa cos ollos cerrados. Vale. Ata unha estampa que ti estás vendo al verte con luz así. Sí. Un velorio. Un velorio con fume. Un velorio gore. Sí, digamos. Sí. Entón aquí podes ver un pouco como estaba el estirado nese cadaleito e como o meu amigo Cesc oficiou unha cerimonia en honor á convergencia e ao seu falecemento por a picada dun mosquito de dereitas. Vale. Sí. E nada, aquí despois houve un fotocall. Mira, aquí estamos, esta foto divertida porque estou aí chorando o bicho. Mira que ele leva os ollos pechados, vai ca cara pintada de blanco ademais. Estás flipando, Alberto. Fostes entrando un por un despois, no... Sí, bueno, eu non entrei porque probablemente se entrase igual quedaba eu dentro da caixa, sí. Por dimensión. Sí, digamos. Estaría unas mismas. Sí, tamén. polo ancho igual. Entón, bueno, temos a cerimonia, houve as fotos, tal. Pero claro, que é o clave de todo isto? Claro, a risa é que a dos negros, os negros da pandemia. Claro. Reproduciste de o baile. O famoso... Dos africanos ali. Meme. E mira o meme, ti está lo vendo aí, pódelo narrar. Bueno, efectivamente, están co cadaleito aquí os colegas do homenaxeado, co homenaxeado dentro. Que move os brazos. Oscuro, pero bueno, xa tamén é oscuro o meme, por outro lado. Sí. E nada, están aí nunha calle estreita do rural, ¿no? É Sitges. Ah, Sitges, bueno. Pero pues como as aforas. Case rural. Sí. Nada, reproduciendo un pouco... A ver, aquí xa traballa o Vitercas, ¿no? Non moito, a verdad. ¿No? Íbamos moi serenos. Pues parece. Facíanos ilusión. Pues tedes o ritmo nas venas e as venas de vacacións, que diría miña nai. Correcto. E nada, xa por último, aproveitamos para darlle
porque era o seu cumpleanos, a outro amigo o Balón de Oro, unha réplica china do Balón Moi de Oro. ben. Un argentino, é moi original esta. Moi ben, moi ben. Pois eso, no, as despedidas de solteiro, isto de que sexa un pouco gore, ti como ves, Alberto? Home, pareceme divertido. Eu son un pouco aprensivo a estas cousas. Eu estaría un pouco incómodo. Eu non me metería dentro, por exemplo, a facer a coña, sabes? Bueno, xa, eu non me metín. Son un pouco supersticioso, se queres. Aparte aquilo debía ser seminuevo. Pero bueno, correcto. Pero bueno, como... eso quería preguntar. ¿Era de segunda... Seminuevo, qué quieres decir? Que era... No, A ver, era de segunda man. Tiñamos dúas opcións. Wallapop. Unha era Wallapop, tiñamos que ir compralo a Castelló, pero ao final non fomos, e prestáronolo. E está usado, pero de festas de Halloween. Vale. Xa. Un matiz importante. This is Catalonia. Eu penso que aquí xa se usou para o seu uso primixenio. En calquer caso, seguro que é un tipo de despedida, non vos quito originalidade, pero seguro que é un tipo de despedida algo recurrente, máis en lugares como Galicia, onde a morte, sabes ti que é un tema sen tabús, Sí. e do que se frivoliza e que se festexa a cotío, así que... A verdade é que a reacción da xente que lle comentamos, non, e todo, era de sorpresa, tanto galegos como cataláns, non, un pouco en xeral. Non houbo ninguén que me dixese, mira que o comentamos, imagínate, con nos bailando co cadaleito, tal, non sei que. Ninguén nos dixo, xa teño uns amigos. Eu pensaba que sí, eu pensaba que alguén nos diría, home, aquel fixeronlle unha peor, enterraron, ¿sabes? Non pasou. Eu a verdade é que vendo este despliegue dome conta de que a miña despedida foi unha puta mierda. Sí. Cousa que xa pensaba antes de ver estas fotos, que a miña consistiu en, básicamente, ir de churrascada, que é algo que fago cada fin de semana. Era moi especial. Que a única diferencia de que foi un disfrazado de pulpo. No, esto nunca nos pasou, os galegos aquí en Cataluña. Colegas moi orixinais tamén, Sí. Pulpo percebe. No de pulpo, claro. Pero, sí. Pulpo percebe ou raya de cocaína. Era como a terceira alternativa, ¿no? Como te disfrazas de raya de cocaína? Como funciona? Eu tampouco teño o corpo para ir de raya de cocaína. Eu podría ir máis de pedra de costo. máis de que de Somos máis de Laureano, non? Que de... Efectivamente. Pero, en fin, non pasa nada. Non lles gardo rencor, pasámolo ben. Puta mierda, pero... Unha puta mierda, Vai amigos. Nos, entre os nosos así colegas tal, amenazámonos coas despedidas, en plan, pois tú prepárate que para a túa imos atar unha pedra e tirar tomar. Bueno, en fin, un día... Unha típica broma de atar tamén vendarlle os ollos e facelo creer que está facendo puenting e caer aí o eso igual o facemos random, pero bueno, como xa se viu moito en internet, eu pensaba que o da morte, alguén me diría, no, vino nun vídeo. No. Ninguén usou un cadaleito, que a ver, que nas fotos, porque non o describimos exactamente, pero que o cadaleito é tal cual, é real, é de 2 metros, coa cruz encima, todo, o sea que podías enterrar ali a teu tío Luis, non... Efectivamente. Igual cando penduremos este capítulo do podcast podemos preguntar, relacionando coas despedidas, se alguén estivo nunha, podes, con algún pixelado, ilustrar cunha foto en redes sociais. Entón que a xente nos diga cal foi a despedida máis louca na que estivo. Eu, dende logo, na miña non. Na túa non. A miña non foi a máis louca na que estive. Eu viaxei, eu fun por aí. Como esperas que sexa a túa? A ver. Eu espero que a miña non sexa máis louca. A ver se podo coller ideas. No. Eu aí non me mollo, que non quero liadas, non quero dar ideas, non des ideas. Que din os que saben. Bueno, pois ata aquí isto dos despedidas de solteiro. Que xa falei da bondo. Ahora non é tema menor. Lembremos que a despedida indica boda despois. Ainda que, mira, non me lembraba de decircho antes a Pico Pechado, pero eu estou convidado a unha despedida para abril e non a boda. Hostia, bueno. Cousa que está ben, porque quedaste un pouco que a parte boa da celebración, ¿no? É dicir, boa despedida, a parte máis barata, a comer ben, a máis barata. A parte a priori máis barata. Sí, a ver, ahora hai despedidas nas que hai que comprar unha caixa de pino. Neste caso, o noivo de Madrid e virá a Barcelona a facela, co cal xa eso que me aforro. Pero a boda vai ser moi íntima, entón aí os colegas ou colegas como a min, pois non estamos incluídos. É un formato guai. Así que win-win, porque ti decíasme que estás en 4 ou 5 casorios este ano, cuidado. Xa fun a un, Xa fun a un. Para un actor, pai de familia, se o convidan a 5 bodas, jodeño un trimestre, Sí, e por resto tamén, pero a ver, o tema é que aquí o que vestimos de año xa se casou.
Vale, Pero foi en Valencia, entón hubo que ir ali e tal, non sei que, un pouco... Bueno, pero te hecho un diazo moi bon, que te vin en unos stories. Sí, moi guapo, por certo. Facía vento, hai unha corbata verde, Moi guapo. verde viva el rei de España. Hai que decir, está feo que che diga eu, pois xa tes unha nai Sí. que iba Silvia con traxe, camisa, garabata, moi Como agora. e con tenis. Sí. Con tenis. Claro. Que sí, que é moi moderno, pero... Mira, eu ben pensaba este tipo de decisión en a que pensas en plan, vou non facer, non tal, fago porque me sae dos huevos. Pero despois topaste xente que tamén iban zapatillas. Chicos e chicas, o século XXI, ojo, ben fuerte. Eu pensaba que iba a ser o único, digo de verdad. O sea, son así, incorregible. No, Silvio, no. Moito que xa xente tamén se tatúa a cara da súa nai e non é boa idea. A ver, o sitio era unha barraca, vale? Non te justifiques, os tenis eran blancos, joder. Sí, claro, para que chamen atención, joder. Que queres que sexan? Isto non vendo. Están ali. Isto non vendo, ademais. Home, están ali. Teños aquí limpiños. a tiro de cámara. Sí, Bueno, sí. en fin, iban moi guapo. No, pero que era na Albufera en Valencia. Entón era un sitio así como... Vale. Xa dixeron que a rapazas que querían levar tacóns, que cuidado, porque íbanse clavar como se fose Jalmiña no centenariazo. Sabes? Que iban clavar no céspede. Que o mellor era levar recambio. Entón, eu ao ver esa, dixen, vale, si podo, eu non vou clavar, non sei, pero dixen, Vale. Non te justifiques. No, que vou ir como me saia dos collos. Que me da igual. Eu tamén vou en tenis. Os casorios. Claro que sí. Bueno, metemos unha cortinilla para oxigenar ou que? A ver, Leia, baixa de aquí, que senón non podo pôr a cortinilla, me cago en... Está Leia. dormidísima. Leia, por favor, estamos traballando. A ver, hombre, Cadela. Ningún ladrido de llevotas, joder, que isto é audio. O día que facamos en vídeo, que? Veña. Claro. Ven para aquí, ven. A ver. Ven aquí, ven. Bueno, pues Ven a ver con se papá. lle... Sí, con papá. A ver. Temos que meter aquí o chinguinillo. Imos escoitar a meu pai por favor. dicindo o que lo suyo. A ver Se se queda os sabe. calzoncillos. Sí. Grandísimo. Estamos coitando o bueno carallo bueno. Amenazan con volver dentro dun pouquiño. O sea que tende os calzoncillos preparados por se acaso. Pois sí. O mellor puto podcast en galego do mundo. Mira, falábamos de Leia que non ladraba. Se antes o dis, Sí. fixo aí un conato Sí. de ladrido. Conato, gran xogador do Depor, sí. Grandísimo. Sí. Conato Gama da Silva. Conato e Estéfano. Sí. Teño o móvil de Donato. Sí. Sí. Bueno, Gran amigo. Rouáchelo. No, é un Siemens. Un Alcatel. One touch. Sí. No, teño o número. Bueno, un día. Porque Un día son- chamámoslo así a pelo. Deportivista ilustre. Sí. Son eu. El tamén, quero decir, que eu teño os meus contactos. Leyenda. Lembrade, Nico González, no vindeiro programa, entrevista premium aquí, no Bueno Gallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Escoitamos a Manolo Falcón, Sí. patriarca, presidente de honor deste podcast, e o noso Di Stéfano, Sí. que pa descanse. O noso Fran González, ¿no? Di Stéfano, pero que non él. Bueno, total, que eu quero che Pouco lle falta. Quero che poñer aquí a miña primogénita, A ver. Iria, que aprendeu unha palabra da que estou moi orgulloso. Unha palabra. Aí vai. Atentos. Como? Como dixeches, Iria? Volvo. A ver. Carallo. ¡Carallo! Grandísima. Ai. Grandísima. Facendo promo xa do podcast. Exactamente. Ahora teño que conseguir o bueno, carallo, bueno. Que outro día fui a unha gardería e dixo a profesora, non sei que di, anda por aí, non para. Porque claro, enseñei yo e ela non para. Antes de dormir, carallo. E cando me preguntou a mestre, fun rápido aí, sen que sirva de precedente, e cayú. Sí, que Que son os debuxos estes dun neno francés pelón. Sí. Que parece que veña de... Que doblou no Rigoberta Bandini. De verdad. Por ligar Correcto. con episodios pasados. Mamá, sí. Bueno, a cativa di carallo e non teño máis novidades. Esa é a sección da cativa, xa está, Bueno, que quer decir, Está caralluda no esa. news, good news, quer decir, todo avanza ben. Dúas pernas, todo, sí. Todo ben, non lle falta nada, superou xa a época mocos tos, xa vai para menos, ahora ven a primavera, a disfrutar dela, moi bien todo. Moi bien, Pero moi bien. con ela tamén te esqueces de cousas como hoxe do teu micrófono, Alberto Montes. Claro que me esquezo. Mira, hoxe tiña que ir co carro Ajá. a levala e esquecinme. Fun cas presas, collina ao colo. Non le baches o carro Non a levei o guardería. carro.
No, É que... non o levo sempre, Vale. pero hoxe tiña que levar o carro porque de volta recollía a miña nai, entón miña nai non pode cargar como cargo eu ca rapaza que xa se está poñendo xa de non caber nos féretros da despedida de solteiro xa. Entón esquecín o carro e tiven que xestionar de outra maneira. Féretro gústame como palabra. Féretro. Tens que ya enseñar a tua filla, Iria. Féretro al centro del área. Sí. Féretro. Féretro é como un xogador rumano do Steaua de Bucarest. Correcto. Sabes? Féretru. ¿Sabes? Féretro Pichichi. Sí. Bueno, que esquecín o micro, sí. Sabía que me iba a soltar antes de que acabara o programa que iba a caer a pullita. Esquecín o micro, señores e señoras. Se isto non funciona, se isto non está soando como lles gustaría, primeiro porque teño un pouco de congestión nasal, porque teño o tabique desviado, pero eso pasa hoxe e pasa en todos os programas. Teño o tabique desviado, por certo. Sí, pero é de boxeador, eso. La velada de Ibai. Sí, bueno, é dunha hostia que me deu meu irmán de pequeno tamén. Bueno, é o que pasaba eso, pero nos 90. Ten menos glamour. Sí. Pero en fin, esquecín o micro, pero como aquí Silvi xa sabes que ten aquí un parque logístico con material e cable xara aquí a dar por culo No, cable hai demais, que non sabe nin onde conectan a mitad deles. No, Pois se ten non aquí un soubera micro. non sonaba nada. Tengo un micro aquí, podo tocar? Podes tocar. Un micro calidad. Bueno, Calidad. Este valeu 30 euros. E aí estamos, saindo para diante. No, é bastante ben. Eu penso que vai sonar bastante ben dentro de o feito de que non é o teu micrófono que é mellor que o meu secundario, claro. É que Alberte, claro. Esquecíchelo. Madre Non mía. volverá a pasar. A semana que ven, Micro Pro e Nico González, as dúas cousas. Micro González, gran xogador do Barça. Oh, carallo, que tes boas saídas, eh? Sí, a verdade sí, que eu non teño un partener calquera, Ti tes máis entradas. Bueno, antes Bueno. de que me siga faltando o respeto. Sí. O que vexo no metro. Veña. A sección Sempre lle puñas unha música. Dime aí que queres que che poña. sí, Non te acordaba xa. No. Tes algunha canción así que... Pomos algo de Pili Pampín, que antes falamos de... Veña, pide papinga que queiras. Sí. Válenme todas. A máis escoitada que ten é O Galo. Eu non sei cal é. Home, non sabes cal é? Seguramente sí, pero Por favor. non a sei así. Por favor, bótalle. A ver, veña, a ver. Temazo. Temazo de Pili Pampín. Adicado ás nosas nais. Non pode empezar mellor. O galo cando canta e di Como non vamos a ver, claro. Por favor. Toda a sesión Bermú que se precie, pois soa esta canción. Pili Pampín tamén, convidada po podcast. Esta sí que tiña que vir aquí a casa. Bastante potente. E facer unhas tortillas e comelas aquí todo. No, facelas no, Machistada, joder. que machistada. Que no, que facelas no, se comelas con él aquí, rollo así Vale, popular vale, de vale. Pili. Que veña Pili Pampín e nos cociñe. Gracias. No, home, La no. cociña grande. No, pero eu imaginaba por aquí a meu pai, Pili Pampín, Hombre, o sea, puf. toda ese universo. Mi madriña. Si a min gostou Oh. aquela que sacaches a do Galo cando canta e día, sabes? Qué grande. Sí, sí. Qué grande, qué grande. Muy bien, Pili Pampín. Oye, dale duro. Eu xa acabaría aquí o programa. Se lle dou para arriba, tes que calar al verte, sabes? Vale. É que non. me xente aquí A para ver, o que vexo no metro. o río cando Bueno, está moi extendida xa de por sí en todos os lugares, xa non só no metro, en todos os lugares, a videochamada. Sí. A xente xa non chama... Primeiro, a xente xa chama pouco. De feito, a veces eu teño chamado a xente que a teño que chamar, que me teño que comunicar con ela e que me pregunten pa que me chamas? Sí, Digo, sí. coño, temos unha cosa que falar. Pero mándame un WhatsApp. A xente xa lle molesta que te chamen. E a mí hai xente que me di, eres a persoa que máis fala por teléfono da xente que coñezo. Digo, que mal teño, joder. O móvil é pa chamar, hostia. Onde se vaya un amigo tamén. Pa que me chamas? Coño, porque debemos de falar contigo 2 meses e en vez de un WhatsApp que estamos aí, dale que troque, chámote e falamos bien. Media hora, como Dios manda. Pois no, ahora non se pode chamar. O móvil xa non é pa chamar. O carallo. Como vai ser para chamar? Mellor mandar un audio de 25 segundos. E dos que chaman están os que usan os AirPods, estes auriculares que che costan 800.000 euros e perdes o minuto 3, gelepollas, vale? Ti que os usas e que nos estás escoitando con AirPods, eres gelipollas. Vaya por diante. Esa xente que berra por enriba das súas posibilidades e que fai que todo Dios se entere da súa conversa. Gelipollas tamén.
Entón, despois está o que fai... Ben o do metro e tal, e o estrés e traballar afecta che guai, Estou Alberto. perfectamente. Sí. Despois está a videochamada. Videochamada que, bueno, pues hai que comunicarse con vídeo no medio da calle porque hai esa necesidade. Non pode esperar a chegar a casa. Pois hoxe atopeime unha persoa de nacionalidade estranxeira. Eu ubico en Sudamérica, Sí. pero non sabía dicho país. Hai unha Boliviano. zona onde xa non os sei distinguir. Perdón, pido perdón. Despois, eu que sei, en Estados Unidos sitúan España en México, pois eu que culpa teño. O caso que é... culpa teño por non saber, non? Por non A saber. ignorancia non... Non o podo saber todo, joder. Total, había un tipo facendo unha videoconferencia, pero en plan turístico, sabes? Debía estar falando, eu deducín que estaba falando como con un paisano, cun compatriota, estáballe enseñando o metro como se fora un monumento, como se fora unha atracción turística. Pero en que parada? Que- Porque hai algunha estación que está chula, pero... Pois, Verdaguer, línea 5, línea 4. Mira que transbordo. correspondencia hai aí, que pasillo, que... Madre mía. Eu o que me debo pensar é: ten que ser feo vos o pueblo? Ten que ser feo de carallo para que che resulte reclamo unha estación de metro oscura, gris e fea de carallo tamén. Sí, O sí, sea, tens que meter debaixo da terra para encontrar algo claro. chulo, sí. Digo, estás a dúas paradas de Sagrada Familia. Baixa a Sagrada Familia, enséñalle a única catedral en construcción do mundo ao teu paisano. Non lles enseñes unha papelera e un anuncio de Cruz Roja detrás. Sí, sí. É moi triste, Ya por vos amor de dicindo, cuidado cos carteristas. Efectivamente. que aparte brutal. Correcto. Sí, sí. Que non está de máis ese anuncio, por certo. Pois iso foi o que me chocou esta tarde vindo para aquí. Guía turística no metro xa. Xa sábenos mal porque en Galicia xa sabes que isto non o entenden. Claro, non sabemos que é turístico. É como autobús, pero Xa explicamos que era como tranvía, pero por debaixo. sí, pero é por Tampouco. facer máis analogías. Pa É como a bicicleta, pero sabes, rollo seguir A ver, facendo. os galegos hai que dicirlle que o metro é un avance que xa terán. Sí, xa Vale. está. A ver, o AVE ainda chegou agora, ainda podes esperar algo máis. Bueno, o AVE está chegando, Que chegou é moito dicir. Bueno, chegou a Ourense. Por eso digo que está chegando. Sí. Aí non chegou a Galicia. Isto Chegou como- a Ourense. Isto é como meu pai, cando lle preguntan aquí nas Cataluñas, preguntanlle: que tienes acento? Tú eres gallego? Dinlle. E el dille: non, eu son de Ourense. Aí está. E toma aí. E eso é autonomismo, provincialismo, eso é ser gilipollas. Mira, lembrome a outra anécdota moi boa que me contaba Anxo Baranga, ilustre galego catalán, fundador de Furafollas Agrupación Teatral, que foi a miña casa e onde crecín eu como actor. Sí. Ahora chufan moito de decir que foi aí onde naceu Alberto Montes, normal, por outro lado. Anxo Baranga, gran amigo, unha aperta tamén dende aquí, contaba que unha vez el veu de moi noviño e instalouse no barrio chino. Antes barrio chino, hoxe Raval. O Raval. Un día xantando no Raval, escoitou a unha parella falando galego e fixo moita ilusión. El un recén chegado aquí, pois aínda non fixera lazos como fai agora, que agora el Ahora fai demais. Ahora é unha institución no mundo da diáspora galega. Pois daquela escoitou unha parella falando galego e fixo moita ilusión, tanta que se chegou a muller, era un home e a muller, e preguntou a muller: "Disculpe, somos tes galegos?" E a muller dixo moi seca: "Non." E o tipo marchou para a súa mesa, seguiu xantando, todo rayado, pero estaban falando galego, porque me di que non, tal. Total, que a parella acaba de xantar, levántanse, e cando pasan por a súa mesa de camiño á porta, dille a muller: "De Coruña." Aí está. Sí, sí, Su sí. poquito de retranca. É un poquito, sí. Somos así. Somos así, cho que Bueno, pois nada, eu iría acabando xa, Va, eu teño unha última cousa. Vale. É para inaugurar. Perdón. É para tirar fío para outros programas, vale? Sobre Quedan todo. moitas cosas pendentes, neste programa. Sí, pero isto é para abrir como unha sección. Vos non ten que escoitar, Sí, non vai estar ben, xa verás. É que eu quería estrear unha sección. É certo, perdón. Porque Alberto, este vai ser o meu último curso como profesor na universidade. E por eso esta sección, para min, eu chameille The Last Dance, como se fose o Michael Jordan
Joder. O Michael Pouco Jordan. flipado tamén, Falamos do Xiomeix, pero o Silvio Falcón Home. non se queda atrás, Home, claro. The Last Dance. De las de, mira, ¿cómo son? Pois sí, The Last Dance, o último curso, o derradeiro curso que farei de profesor porque xa me cansei. Son un profesor asociado. Xa non hai nada máis que dicir. Profesor asociado o que vería ser o globo das cenas, non? Pois eu son o globo da universidade. Hincháronse os collós o profesor Falcón. 6 cursos, estou ata os collóns de aguantar 70 alumnos periódicamente. E nada, pois eso, que aí ando xa empezou o curso, empezou en febreiro. O que pasa é que, claro, isto estaba preparado para, claro, había programas. Claro, para cando facíamos podcast. Entón nada, pois iso, que saibas, vai haber aquí o The Last Dance da universidade. Igual algún traballiño que me chegue, que diga algunha tontería. Home, por favor, eso aquí respetando a privacidade. eso gusta moito. Presuntamente é inventado. Claro, Todo, ou non. é que hai moita imaginación. E nada, xa podemos ir acabando, non, Alberto? Bueno, non estreas con cero contido a sección. No, Era a ver, presentala simplemente. Era presentala simplemente. Vale, É que xa vale. imos tarde e tal, algo tiña, pero da igual. Bueno, sí, que tes que ir a pádel, ¿no? Teño que ir a Padel Nedved, grande jugador. Bueno, creo que a alarma dos xogos de palabras, do grupo de xogos de palabras, debería ir sonando. Sí, eu Mira penso que eu que sou moi amigo, Alguén pero- debe de gustar os xogos de palabras Home, cutres. hai moita xente. Cando algo é moi odiado é porque do mesmo xeito tamén é moi estimado. Sí. E os xogos de palabras teñen esa doble circunstancia, que che gustan moito ou odias a muerte. A E eu son dos primeiros. a Por muerte. sorte para ti, que hoxe soltache vos cantos e deixinos pasar algúns, pero Padel Netbet. Por certo, hai unha empresa, creo que en Lugo, que se Sí. chama Padel Nuestro. Sí, que hai o Masters of Naming. Tamén había en Valencia, agora este fin de semana que estiven, un local que se chamaba La Birra de Brian. Grande. Que ese rollo Ya ves, todo, sí, todo xogo de o palabras, tempo. xogo de palabras, siempre. En fin, pues nada, imos a rematando o podcast, o mellor puto podcast en galego do mundo. Eu sou dicir que volvemos en 2 semanas con Nico González, xogador do primeiro equipo do Fútbol Club Barcelona. Para que engadir máis?